nas ondas. Soa no corazón. Dende o cole de Padrón traemos emoción. Rosalía nas ondas. Sube a conexión, traemos novas risas e ilusión. Coa nosa voz facemos comunicación. Rosalía nas ondas. Dende Rosalía nas ondas queremos presentarvos esta sección dedicada á ciencia, a Lupa do Recreo, un espazo onde exploramos o mundo nesta especial xornada multimedia de Radio Escolar Ponte nas Ondas. Hoxe falámosvos dende o estudio radiofónico da Facultade de Xornalismo da Universidade de Santiago de Compostela. Bo día, Cristina. Durante esta xornada, o CEIP Rosalía de Castro de Padrón está representado por Daniela Glasar, Paula Guerra, Cristina Tobada e un servidor, Tirso Arufe. Os 4 locutores somos de sexto de primaria. Por outra banda, no equipo técnico están os estudantes de xornalismo da USC. Grazas pola presentación, Tirso. No programa de hoxe imos tratar o mundo da ciencia. Concretamente, temos o privilexio de entrevistar a unha convidada moi especial. Ela é unha científica galega de prestixio mundial. Investigou o corazón, buscou vida no espazo e agora descifra os segredos das plantas. Falamos con Patricia, máis conhecida como Piti, que deixou o estranxeiro para volver á súa terra, a Galicia, para traballar na misión biolóxica. Prepárense para descubrir porque os grelos son moito máis que un ingrediente do caldo. Son auténticos superhéroes. ¡Comenzamos! Patricia, temos lido que investigaches o corazón e incluso buscaches vida no universo. Como acabaches interesada pola vida secreta das plantas e dos grelos? Bueno, bons días a todos, gracias por convidarme. Bueno, a min gustame facer moitas cousas, ir cambiando de temas de investigación, pero o tema dos grelos interésame porque sempre me gustaron moito as plantas. Entón, cando ia ao instituto, tiña unha profe moi guai que se chamaba Charo Echanove, sempre me decía que ante as plantas hai que quitarse o sombreiro, porque son organismos excelentes. Entón, por eso a miña curiosidade polas plantas. Pensaches algunha vez en abandonar a carreira? Sí, moitas veces. A carreira científica neste país é un pouco así chea de baches, pero bueno, o bo que ten a ciencia é que é unha profesión moi divertida. Cada vez que penso que a vou abandonar, aparece un momento así divertido, ilusionante, descubres unha cousa nova, entón, de volta no camiño, así que non creo que abandone nunca. Fixeches a túa tese no CNB e traballaches en centros moi importantes. Foi moi difícil conseguir o contrato Ramón y Cajal. Complicadísimo. Dan moi poucos contratos ao ano e en España en realidad hai moita ciencia de excelencia. Entonces, pois bueno, primeiro tes que publicar os teus descubrimentos en revistas, tes que ir ao estranxeiro, traballar en centros moi importantes e despois, con un pouquiño de suerte, se as cousas che foron ben, pois consigues ese contrato, pero hai que mezclar un pouco de traballo e un pouquiño de sorte. Con esos ingredientes na tixola, pois bueno, sí, ao final, pois pódese conseguir. E que é o que menos che gusta do teu traballo? O que menos? Pois cando salen os experimentos mal. Despois hai outra cosa que é horrible, que é facer papéis. Estamos todo o rato facendo papeles de burocracia para pedir contratos, becas, non sei que. Entón eso non me gusta nada, facer papeleo administrativo. A tua investigación fala duns azúcares sinalizadores. Poderías explicarnos como axudan estes azúcares a que un grelo se defenda dunha praga? Pois sí, as células vexetais, seguro que estudiastedes, teñen unha parede celular por fora. Esa parede celular está composta sobre todo de azúcares. Entón, cando ven un organismo invasor, pois un fungo, unha bacteria, primeiro rompen esa parede celular que está chea de azúcares. Entón, liberanse esos azúcares e eso é como unha sinal que de repente a célula da planta pode ver con unha especie de antenas que ten, así unhas cámaras de vixiancia, e ve ese azúcar aí solto e di, ui, perigo.
aquí hai un invasor. Entón, as células da planta empezan a reaccionar e producen unha serie de sustancias, activan unha serie de xens para poder, digamos, frenar a invasión dese potencial inimigo. Entón, se o vosso traballo sae ben, os agricultores poderán usar menos produtos químicos e pesticidas que contaminan? Sí, esa é a idea de fondo do meu proxecto. A idea é que agora estánse utilizando moitos químicos sintéticos como fungicidas, insecticidas, etc. E estos azúcares poderían sustituílos. Son fáciles de conseguir porque se poden conseguir a partir das propias plantas, de residuos vexetais, e con eso poderías facer un spray e intentar defender as plantas de futuras invasións. Entonces sería como un tratamento preventivo, unha especie de vacuna para plantas. Entón, pode axudar tamén a loitar contra o cambio climático? Claro, sí, tamén eso é un pouco a idea, porque sabedes que eso, que todos os químicos que se engaden na agricultura actual, pois o que fan é que contaminemos máis e máis o solo, e non só o solo, sino tamén os acuíferos, tamén xeremos máis residuos de tipo CO2 na fabricación desos químicos. Entonces, desa maneira, utilizando produtos máis naturales, digamos, pois reduciríamos un pouco o impacto de todas esas cosas que hai, desos insumos que hai que botarlle a diario para ter unhas patacas de calidad, uns tomates ou o que queiramos na agricultura actual. Sí, esa é a idea. Os grelos son importantes para a economía de toda España. E para a tua investigación? Bueno, eu solía traballar cunha especie de modelo que se chama Arabidopsis thaliana, que é a planta que usamos no laboratorio, que sería equivalente ao ratón blanco, non? En medicina, o ratiño este blanco que utilizan os médicos. Entón, por que grelos? Pois que os grelos están, digamos, son familiares, son primos irmáns desta planta que usei con anterioridade nas miñas investigacións, e porque, claro, aquí en Galicia consúmense, son un cultivo importante, como ti ben indicaches, pois tamén o son a nivel mundial. Entonces, pois é interesante traballar nunha especie que teña interese para a agricultura e para a alimentación humana, porque así consigues máis financiacións para facer os teus proxectos. Sabemos que queres empezar a investigar a inmunidade nas árbores. Esta investigación sobre os azúcares pode axudar aos montes de Galicia? Pois non o sei, eso é o que pretendo saber no futuro. Tería que primeiro ver se esos azúcares que tamén están nos árbores, claro, se ali son efectivos. Non todas as plantas responden da mesma maneira, pero eu espero que algún deles, alo menos, pois sí, se poida utilizar tamén no tratamento das árbores, porque non sei se o sabedes, pero os bosques de todo o mundo están pois moi ameazados polo cambio climático, e sabemos que hai que traballar neles porque se sabe moi pouquiño das árbores en xeral, a nivel molecular. No teu laboratorio traballades con científicos de moitos países, como Francia, Bélxica ou Chile. Como vos poñedes de acordo para salvar o planeta entre todos? Bueno, pois compartindo as nosas ideas, habitualmente nos laboratorios trabállase pois en equipo, non? Sempre hai unha persona que é, digamos, o xefe, o supervisor. Neste caso toca a min, aínda que non me gusta nada este papel, pero bueno, o que facemos habitualmente é reunirnos unha vez á semana para compartir as nosas ideas. En función de eso vamos redirixindo o proxecto, non? Tamén a partir dos resultados que temos. Claro, temos que ter en conta as dúas cosas, as ideas que temos porque lemos os traballos de outra xente, pero tamén o que nos vai salindo a nós. En función de eso, os proxectos son dinámicos, vanse reestructurando e vamos, eso, con diálogo. Traballamos con moito diálogo entre nós, e por eso nos entendemos. No 2019 gañaches o premio L'Oréal UNESCO for Women in the Science. Que sentiches ao recibir un recoñecemento tan importante para as mulleres científicas? Hombre, pois foi unha gran alegría, porque claro, non sempre che dan un premio. Ese premio, pois, aínda que non é moi grande a nivel económico, digamos, pero si che permite empezar a facer un traballo propio, e ademais eso é un recoñecemento ao teu traballo de antes, así que moita alegría cando me deron. Comentaches que non foi fácil volver a España con 2 dedos no colo e seguir facendo ciencia de excelencia. Que crees que debería cambiar para que as mulleres científicas o teñan máis doado? Eso é unha pregunta difícil de resolver, pero bueno,
creo que deberíamos ter máis apoio, porque ás veces, digamos que nas mesmas condicións de traballo sempre se tende a favorecer a persona que non ten fillos ou que non ten que cuidar deles. Entonces, habría que ter pois unhas redes de apoio máis grandes e tamén ver a maternidade ou o cuidado das algúns familiares como algo en positivo, non como que estás faltando o teu traballo, sino como que eres unha persona moito máis completa e que ademais do teu traballo podes facer outras moitas cousas, casi tes superpoderes. Así que eu pediríalle ás administracións que lle deran valor a eso en vez de sacarlo. Para rematar, que lle dirías a un neno ou nena do noso cole ou a calquera nena que nos está escoitando e soñe con ser científica ou científica algún día? Que todo é posible, e que se queres ser científico, a por elo. Un soño non é un soño, hai que centrarse e seguro que o podes conseguir. Tanto os nenos como, sobre todo, as nenas. Seguro que o podes conseguir. Pois con esta mensaxe tan inspiradora despedimos a nosa entrevista de hoxe. Moitísimas grazas, Patricia, por visitarnos e por coidar tamén da nosa terra e dos nosos montes. Moitas gracias a vos. Aprendemos que a ciencia non só está nos libros, senón tamén na horta e nos azúcares das plantas. E a todos e a todas os nosos ointes, grazas por estar aí escoitándonos. Por favor, seguindo o noso canle de ebooks de Rosalía las Ondas e a web de Ponte nas Ondas. Vémonos no vindeiro programa e queremos agradecer a todas as persoas que forman parte de Ponte nas Ondas por convidarnos a disfrutar desta xornada xunto ao resto de compañeiros e compañeiras de outros centros educativos. Grazas ao personal da Facultade de Xornalismo da Universidade de Santiago de Compostela e ¡Ata a próxima! Rosalía nas ondas, soa no corazón. Dende o cole de Padrón traemos hemos Rosalía.